Sí. Primeiro tanque, Anxo, de 6 anos, contra Gerardo. Me quedo xenerando agulla e veño cunha condición: enfrentarme ao meu tío pa seguir a tradición. Xa estou aquí de volta pa enfrentarme ao meu sobriño. Quere ser xeneral, pero aínda é moi pequeniño. Sempre tiras o filo fora porque eres tan popular. A veces traballas de noite pa despois non cobrar. Os días fanse pequenos ao igual que a unha pista. Quérenlle poñer sentido único a que vai pa do palista. Despídense sobriño e tío ata o ano que vén. Dos gracias a esta xente por virnos a ver. O segundo atraque vai no cuarto e Isma e Javier Ferro. Ferro Saavedra. Saavedra Ferro. Boas tardes, Isma, xa nos íamos enfrentar o ano pasado. Andabas algo enfadado e deixáchesme aquí colgado. Como non iba a enfadar se se está un hasta os collóns pa catro festas que se fan, que haxa dúas comisións. Que haxa dúas comisións sonche cousas moi normales. Unha pa festa da filloa e outra pa festas patronales. A mí xa non me extraña que se queima a xente pa gobernar esta parroquia. Chegaba ben un presidente. A min díxome un paxariño que andabas un pouco enfadadiño. Todo foi porque venderan o carro do viño. Pode ser verdad o que che dixo ese paxariño. Os da parroquia solo contan pa untar o filloeiro cun cacho de touciño. Se falamos do ano pasado temos moitas cousas que contar. Sei que algúns a última hora quixeron pelear. Pode ser verdad eso que me estás contando. Algúns cambiáronos de sitio e nos deixaron traballar na máquina de Orlando. A xente está so carallo deso de facer filloas. Se queda moito traballo e ao final non hai quen as coma. Que carallo vai dar traballo se son turnos de 3 horas e cando marchas pa casa páganche con docena e media de filloas. O ano pasado separouse a comisión da filloa, aquelo parecía un inferno. Querían facer unha festa de brao e outra polo inverno. Os da festa de brao todo era barullar na taberna. Meu amigo fun cagar e ao final todo era merda. Os da festa do brao todo era ladrar e barullar. Ora veñen cas orellas baixas a ver se os deixan volver a entrar. O presidente vitalicio non hai máis nada que falar. E a eses que marcharon non nos volva a deixar entrar. Agora que estou pensando que non temos selección, habemos cansar do mismo presidente hasta que formemos unha revolución. Ti nesta parroquia aínda entraches o outro día, verás como cos anos vas collendo veteranía. Como esto siga así, habemos de volver á dictadura. Nun ano cambiamos dúas veces de alcalde e dúas ou tres de cura. Xa que saca o tema do cura, o xerro da San Caetano e os domingos pola mañá sei que te manda a la campana. Mandar ata ti non vivas ensañado. Se eu son o xenro da sacristana, ti tamén, xa que eres meu cuñado. Xa fai tempo que as deixei de lado. Fágolle tanto caso como a serrar un pouco enriba dun tellado. Xa non é a primeira vez que lle vas cortar o cordel á campana pa que non che rompa a cabeza durante toda a semana. Bueno, Javier, teremos que marchar. Cos que veñen atrás tamén han de contar. Esperamos que ninguén se enfade, porque estamos en carnavales. Se esto non se acaba, aquí estaremos de generales. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Viva el señor don José Vázquez Millán, más conocido por Insua, como tractorista nas campañas de Arbaseta, do Sil e do Millo, como transportista de madeira, jaragullos, polas e ramallos, que encontra tirados polos camiños e que é un de terra fixa como si fueran de primeira, acompañado súa esposa e demás familia, como natural de la parroquia de Santa Eulalia de Vigo y residente en esta parroquia de Santa María del Estero. ¡Viva la gente que le acompaña y le rodea! Gracias. Atención, señores, digan todos comigo unha voz. Vive el señor Javier Saavedra Ferro, en compañía de su esposa y familia, natural de Santa María de Marrozos e residente en esta parroquia. Como experto na doma de bestas, cabalos, cabras, quicos, burros bravos e demás bichería. O primeiro en apuntarse pa ir de romería. Aunque parezca mentira, non hai quen lle faga pé, saboreando, degustando e chupando licor café. ¡Viva la gente su mayorante! ¡Viva toda la gente que nos acompaña, admira y rodea! O seguinte acto é Olalla e José Canaval. Boas tardes a todos, aquí volvo a estar. Son Canaval Junior, o mellor deste lugar. Eu tamén me presento, son Olalla de Carnaval e non veñas tan chulito que estamos en carnaval. Se te me pos así, vas salir de aquí escarmentada. Outros por moito menos levaron unha patada. Patada doulle ao vídeo ao Concello de Boqueixón. Marchouche para a Xunta, que alí cóbrache un pastón. Ao vídeo gústalle moito sacar fotos nos eventos para despois subilas ao Facebook e que as vexan os outros ayuntamentos. Falando de ayuntamentos, hoxe houbo desfile cabalar. Viñeron xenerais da comarca e tamén deste lugar. Ahora nos ayuntamentos hai moitos políticos primeirizos. Como din os de Podemos, non hai filloas pa tantos chorizos. Os temas da política teñen moita complicación e se non mira Puigdemont, como chicou o collón. A Puigdemont escolleu a xente para iniciar proceso, pero o cabrón de Rajoy quería un meter preso. Marchou para Bruselas co rabo entre as pernas, que se chega a quedar xa estaba entre reixas. Fixo un referendo limpo e transparente e decidiuse a independencia pola maioría da xente. Fixeron unha atrapallada, mira que teñen collóns, con urnas de cartón, menudas eleccións. Estaba todo planeado para separarse de España, pero veu a policía e que maneira de dar caña. Aínda debían de dar máis leña que a tiñan ben gañada. Suerte que a defendían os seus mozos de escuadra. Ten os socios contentos, todos metidos en Chirona, podendo estar de copas ou de putas por Barcelona. El verán. Eso non che ten remedio, pero eu veuno remediar. Con unhas boas variadas, poñíao a andar. Pois tira logo pa diante, deixa a independencia. Vamos tomar uns viños que me acabas coa paciencia. Eso sí que non, eu sonche medio catalán. Xa me podes dar a volta, que non atopas ningún can. Sempre tes máis que dicir, marcha logo correndiño. Ojalá estemos de verde e te fodan polo camiño. Viva a festa da filloa, disfrutad os que poidades. Suerte para todos e para o ano que volvades. Atención, señores, digan todos comigo nunha sola voz. Viva o Raio Carnaval Peón como máximo educador de nenos e de homes, como a mellor profesora de pasantía e monitora de tempo libre e tamén como adestradora de todo tipo de aves, ben sean loros, periquitos, canales e demais variedades. Como natural e veciña desta parroquia Santa María del Estedo. Viva la gente su mayor aprecio. Atención, señores, digan todos comigo unha sola voz. Viva el señorito José Antonio Canaval Peón, acompañado de todas sus novias y demás familia, como máximo goleador do Gando Ulla, conmovedor no bando de Cuba Libres, Calimochos e todo o que lle poñan diante, como natural e veciño desta parroquia de Santa María del Estero. Viva! ¡Viva la gente que nos acompaña en Mira y Fraga! Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! Viva! Que non, sí. Me llena de orgullo y también de satisfacción enfrentarme a mi hija para seguir la tradición. Por primeira vez en febreiro estamos frente a frente para ver cal dos dous mata todo potente. É mellor que non empeces e te marches de contado, que estás moito máis guapa se tes o pico cerrado. Tarde piaches meu pai, a mí xa non me calas, sonche máis catalana que todas as xeneralas. Aínda eres moi nova, coidadiño co corneas. De valentes como a ti están as tumbas cheas. Cementerios en Estero xa temos un par deles e un terceiro en proxecto, só faltan os papeles. Os papeles xa viñeron e saíchos á venta. Agora faltan compradores e que a cousa vai moi lenta. Vainos ter que ofrecer como cura no altar, unha entrada de 100 euros e o resto a financiar. Este novo cura que veu a ver se dura todo o ano, que sei que está preparando oposicións ao Vaticano. Progresar dentro da iglesia ten que ser moi complicado. Dependes dun bo padriño para quedar ben bautizado. Imos no medio do atranque e acábaseme a paciencia. Vaite despedindo, general, estás vista para a sentencia. Ata aquí chega o copón toda a vosa tontería. Ponte garda carnaval e fina putería. Dasme algo de pena, pero dígoche de verdad que vas a levar hostias ata no carné de identidade. Non xogues co lume, co vocabulario, que te planto unha. tardería. Ah, podes saber ti como non vas arrancando. Xa está ben a leña, que temos que ir rematando. Iremos deixando sitio que hai outros esperando. Pero a xente que non marche, que a festa está empezando. Boa tarde, festeiro, disfrutado que poidades. Coidadiño co soplete, que despois vos lamentades. Viva a señorita Uxía Canabal Peón como máxima educadora infantil e profesora de pasantía e modelo de corte de pelo a medias, como natural e veciña desta parroquia de Santa María del Estedo. Viva la gente de Zumaia Precio. Viva toda la gente que nos acompaña al Mira y Radea. Atención, señores, digan todos conmigo unha sola voz. Viva o excelentísimo señor Gerardo Canaval Vázquez, en compañía de su mujer y demás familia, como gran profesional do sector agrícola e o mellor ganadorista da comarca, ademais de ser un exemplo a seguir para min e para meus irmáns, é o mellor pai do mundo, como natural e presidente de Santa María del Estero. ¡Viva la gente de Zumaia Precio! ¡Viva la gente que nos acompaña aquí en Rodea! E para rematar, Sonia Esteban. O mundo del pañuelo se conto é moi conocido, pero non cuento eu atoparme sin vestido. Debes saber unha cousa os que veñen esta vila, esta que está aquí enfrente é a miña prometida. Estou algo sorprendido, Fidalgo. Lle demos máis voltas e despidamos esta tarde. Moitas gracias por escoitar os de atrás e os de adiante. Para o ano volveremos, seguimos esperando. Non faltedes esta cita, que xa é de moitos anos. Viva a nosa festa, tamén a nosa xente, que ben igual estemos de lugares diferentes. Un aplauso para todos, que ben o merecemos. Un respeto xeneral, que ata o ano non volvemos. Atención, señores, digan todos comigo unha voz. Viva generala Sonia Puente Iglesias, traballadora incansable nalgunha casas pola mañán e no Super Gadis en Santiago, recolledora de pienso pos cans, palitos pos gatos, alpiste pos canarios, taberneira, festeira, mandona e berra comigo toda a xente da zona, natural de San Julián de Arnois e residente nesta parroquia de Santa María del Estero. Y a toda la gente que la acompaña, admira y no vea. Atención, señores, digan todos comigo a unha voz. Viva o xeneral Esteban Estévez Mata, o Moiturai Carrariz. Como máximo vendedor de pastillas andar ao boi e ás vacas, pienso mejores, lonas, semillas, millo e derivados na cooperativa leiteira Pico Sacro. Ciclista aficionado con bicicleta de motor, tipo fino de ir ao ximnasio. E promotor da festa de filloa de verano e anda de conto todo o ano. Como natural e veciño desta parroquia de Santa María del Estero. Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea. Atención, señores, digan todos comigo unha voz. Viva a comisión organizadora e toda a xente que traballa e fai facer posible esta festa da filloa. Viva o xeneral Cobra! Viva todo este público que nos acompaña, admira e rodea. Viva a festa da filloa! Bueno, moitas gracias a todos por vir un ano máis en Estero, a festa da filloa, disfrutar da festa, que ainda queda moita festa por diante, e esperemos volvernos a ver aquí co ano. Moitas gracias e hasta o ano.